proxecto. E, por último, un acordo no eido do I+D, no eido educativo, promove a Consello de Educación, que se refire a insertar case máis de 20 millóns de euros, casi 20 millóns e medio de euros nos centros de investigación integrados no sistema universitario galego para o período 2019-2022. Xa digo, 20,5 millóns de euros, é un incremento moi importante respecto ás convocatorias anteriores, de dúas terceiras partes, o 66% a maiores, e, sen dúbida, o maior investimento que se vai realizar, que se ten realizado todo agora, no sistema científico universitario galego.